A muralla de Lugo tamén tivo protagonismo nos duodécimos xogos do Eixo Atlántico. Foi o escenario perfecto para unha das carreiras estrela que disputaron atletas galegos e portugueses. Tive unha colega sempre ao meu lado e fomos as dúas a puxar unha para a outra. Aquí na parte final venceu a que tinha máis pernas. Eu estou acostumado a dar a volta noutro sentido, pero creo que era máis dura neste sentido. A cidade de Lugo acolleu as competicións nas modalidades de natación, de baloncesto, tamén as de atletismo e as de fútbol. Lugo pode sacar peito do éxito que supón a celebración dos xogos. Bastante impresionante, esperábamos de outra maneira, menos equipos, menos, non sei, menos expectación, vexo moita xente. A verdade que sorprende un pouco ao principio. Acho que é unha cidade bonita, tem moitas cousas para visitar. Os xogos do Eixo Atlántico teñen o mérito de promover a convivencia entre a mocidade galega e do norte de Portugal. Un ambiente tranquilo e no que todos estamos xuntos, é así. Pasármelo bien e conocer a gente de outros sitios e hacer o que pueda. Non, só viemos fazer o melhor, ganhar ou perder non importa tanto, o que importa é divertir. Moi divertido, entretenido e ben organizado. A verdade é que están ben, porque é unha forma de, non sei, pasar, de xogar así, máis xente como eu que non... que nunca fun así un campeonato tal, pois está ben para poder contar outras eleccións, así está moi ben. Tamén fomentan os valores do deporte. É bo para a saúde, faite estar mellor físicamente e psíquicamente tamén. Me gusta competir, en plan, competir con as demás personas e pues, chegar a máis niveles. En estes xogos hai espazo para todos, mesmo para que enracha as barreiras que pon a vida. Pasamos moi ben, estamos aquí en Lugo para participar con os compañeros e pasamos ben. Venimos a trenar porque llevamos moitos anos e yo de mi prueba foi lanzamiento de peso a atletismo. Os deportistas teñen o claro e os seus adestradores tamén. Que temos que fazer o nosso melhor, mas que... Pronto, é uma prova também para o convívio, também para estarmos aqui todos juntos e que para nos divertirmos. Está muito bem, porque é mais convivência que competição em si. Está mais enfocado a passar bem com os companheiros, a conhecer a nova gente que a competir, que competição sai todo ano. São jogos para continuar. Uma boa realização, um bom invento. Os xogos mobilizaron case 2.000 deportistas e a pais e a vós sabedores da importancia desta experiencia para os rapaces. Para os rapaces, desde logo, é unha oportunidade maravillosa de participar, de ver como é isto, de estar cos compañeiros, de convivir, de aprender cousas. O sea, desde logo, fantástico. Os rapaces non están... solo ven na casa, tamén están ben fora da casa, tamén hai que darlle unha oportunidade que aprendan. Meu fillo hai 2 anos, co Club Natación Monforte participou en Oporto, en Portugal, foi unha experiencia moi gratificadora para todos, para el en especial moi positiva, este ano volve a participar aquí, creo que é algo que se debe seguir fomentando, a relación entre os diferentes povos. Meu fillo, bueno, pues, gosta de xogar ao baloncesto, e bueno, todo isto que poida dar vai aportar unha experiencia e, bueno, vai enriquecelo. Noutras cidades galegas felicitaron a Lugo por acoller os xogos do Eixo Atlántico. Para nós, os galegos, é importante que despois de 2 edicións consecutivas que se organizaron en Portugal, pois que algunha cidade de Galicia pois organice aquí os xogos. Ata o domingo, Lugo continuará a ser a capital deportiva da Euroregión Galicia Norte de Portugal.